A candidata de Boiro Novo á alcaldía, Dores Torrado, esbozou cales serán as liñas mestras da formación de cara ás municipais de maio. Segundo ela, será unha campaña próxima á veciñanza, na que tratarán de dar a coñecer o traballo realizado pola formación durante estes últimos 4 anos na Corporación Municipal. Pretendemos que sexa unha campaña próxima á cidadanía, que sexa unha campaña que de algún xeito expoña de manifesto o que foi o traballo diario destes 4 anos de Boiro Novo no Concello de Boiro, un traballo pola nosa parte intenso, un traballo pola nosa parte cercano á cidadanía, un traballo que permiteu á xente do noso Concello levar os problemas cotiás da cidadanía ao pleno municipal. A candidatura de Boiro Novo é diversa, plural e feminista, representativa tamén de todas as parroquias do municipio. Non buscamos fichajes estrellas de última hora, non aparecemos a 3 meses antes das eleccións con fichajes e con promesas que en 4 anos non se lles ve ao resto de grupos municipais, sino que precisamente ca nosa candidatura o que estamos poñendo en valor o traballo feito. Cremos que a xente é intelixente, cremos que a xente non se guía polo marketing electoral, sino que avala o traballo da xente que está día a día dando resposta aos seus problemas. A formación aproveitou ademais o acto para presentar a que será a súa nova imaxe, coa que pretenden que a veciñanza se recoñeza e se familiarice. Aposta por visibilizar a muller, aposta por estar sempre ao lado dos traballadores, aposta por a nosa cultura, a nosa lingua e o noso patrimonio e aposta polo noso medio ambiente vai a ser o eixo que marque non só a campaña electoral de Boiro Novo, senón que tamén temos confianza o que vai a ser o próximo goberno de Boiro que esperamos encabezar dentro da nosa asamblea.